Pero precisamente falamos agora con este piloto cullerdense que vai a levar o número 30 nas portas da súa montura, porque xa temos a Iván Otal, a Aspi, o outro lado do fío telefónico. Que tal? Boas tardes. Boas tardes, Óscar, que tal? Moitas gracias por chamarme. Nada, moitas gracias a ti por atendernos. E bueno, imagino que xa preparando todo porque para ti me comentabas antes a micrófono pechado que xa comeza o rally hoxe porque os pilotos teñen a oportunidade, es opcional, de xa adiantar a xornada de hoxe as verificacións. Pois sí, a verdad que como está todo concentrado no parking do outlet de aquí de Culleredo, o tema das asistencias e das verificaciones, nos dan esa opción de pola tarde ás 5 deixar o tema do papeleo cuberto, pois casi vamos a facer así e temos mañá o día un pouco máis tranquilo para pensar xa nas carreiras. Sí, porque tamén temos que lembrar, de feito o facemos habitualmente, xa todo un clásico, non? Neste Rally de A Coruña que se dispute o tramo de probas, o denominado shakedown aquí en Culleredo, en concreto aí ao lado de Ledoño, non? En esa zona. Aquí ao lado, de Sí. feito comparte un trociño do tramo de Laracha Culleredo, non todo o shakedown é tramo, pero parte do shakedown sí que é tramo de Laracha Culleredo, e aquí detrás na zona casi da canteira e de final de onde está chegando a Ledoño, o final do tramo. Bueno, dicir que non participan todos os pilotos que corren o rally en ese tramo de probas, eso tamén é opcional, pero ti sí que estarás. Sí, porque, a ver, en realidad, os que levamos moito tempo parado e así, sí que nos fai falta, e a xente de arriba tamén supoño que quera poñer os coches a punto, pero como non conta o crono, tamén é certo que é unha maneira de arriesgar un pouco o coche, eu supoño que, bueno, pois eu se estivera en activo, digamos, non creo que fora correr, pero que me fai moita falta para poñer o corpo a andar, sabes, que levamos moito tempo parado e todos os kilómetros suman a ben. Sí, porque, bueno, tamén temos que comentar, temos que lembrar a todos os ointes que falábamos contigo fai xa varios anos cando participabas co teu Clio 16 válvulas que tamén en breve poderemos ver aí nos tramos. Pois sí, a idea xa de fai tempo era correr con el, pero, bueno, pois xa sabemos que este mundo a veces se pon patas arriba das carreiras e non pudo ser. Conseguimos o presupuesto para poder alquilar o 206 do Seijo Rally Team. Bueno, pois entre o equipo e os patrocinadores que me botaron unha mão e me animaron, pois vamos a salir neste coche, pero se todo vai ben, que despois logo se torce, pero bueno, se todo vai ben, intentaremos facer os Rías Altas de final de ano no noso Clio, sí. Sí, un Rally Rías Altas que creo que está calentado para principios de outubro, ¿no? Outubro, sí, non Sí. sei, a verdade, a mesma fecha non a sei, pero bueno, safando do verano, que é o que máis tempo teño eu para andar para traballar no coche, eu creo que xa damos entrado en plazos. Bueno, pues seguiremos moi pendentes da túa trayectoria este ano 2026, o tramo do retorno, poderíamos decir entre comillas, porque xa o ano pasado participabas, non, en alguna proba de slalom. Sí, o que che digo, que levar tantos anos parado, a ver, aos amigos che din sempre o mismo, esto es como la bicicleta, eso nunca se olvida, pero unha vez te ves dentro do baqueco, o casco cambia o conto. Entón, o ano pasado, por o tema de desoxidar, decidimos facer slaloms, que a verdad que para os maos e para os pés ven moi ben para poñer o corpo a andar, e fixemos 6 slaloms cun Clio 1002 desta copa que se pode facer con coches de serie, que a verdad que é unha maravilla polo económico e o divertido que é, e para os pilotos que levamos moito tempo inactivos, pois ponche o corpo a funcionar. Está claro que non é un tramo de rallies, que non se mete nin terceira en ningún slalom, pero bueno, tamén volantear para aquí, volantear para lá, frenar cos dous pés, bueno, pois axuda moito. A min polo menos veume moi ben. Está claro que é unha forma de facer man, sobre todo de coller un poquiño e de novo esa experiencia necesaria xa para participar Sí. en un rally con mayúsculas. Por certo, tamén o falábamos estes días que este ano o rally, bueno, pues conta con Culleredo porque aparte do shakedown e aparte dese tramo, ese Laracha Culleredo, tamén, como me comentabas antes, vai a ser un centro neurálxico, non? Ali en Alvedro, o Style Outlets. Pois sí, teñen as asistencias portas detrás, onde normalmente o parking dos empleados, somos 60 coches, creo casi 60 coches, que estamos moi amplios, estáse moi ben, temos o centro comercial, temos o Mercadona. Bueno, para min sí que, xa sabes que vivo aquí detrás en Culleredo, para min sí que realmente é o rally da casa. Estou a 5 minutos da casa, estou a 5 minutos do tramo, vamos, para min unha maravilla. Moito mellor aquí, para o meu gusto, cuidado, que no polígono de Bío. A verdade é que máis cómodo imposible, sobre todo para os pilotos desta contorna. Por certo, outra das novidades é que este ano teremos tramo espectáculo en A Coruña.
Pois sí, a máis no Castillo de San Antón, que eu xa non recordo de facerse nada por aí. Bueno, fai anos pasaran os cars por Riazor, unha carreira de cars que houbera, pero por ali polo Castillo de San Antón non recordo eu de haber tramos. De feito, as asistencias remotas fanse no Paseo dos Menires, ali en na Torre, onde se puñan antes no antigo Real Cidade de Cristal tamén as asistencias. Temos unha asistencia remota o viernes ali, nada, de 20 minutos ou media hora para revisar que estea todo ben para o tramo, que é un tramiño de 1 kilómetro, tampouco non é unha cosa que lle vai a dar nada a nadie, pero para a xente é unha maravilla levar o coche de rallies ao centro da ciudad, eso é unha maravilla. Eso está claro que é unha forma de achegar o rally a xente que non quere desplazarse, por exemplo, aos tramos xa cronometrados. E tamén me chamou a atención, mirando o regulamento, de que os recoñecementos dese tramo urbán creo que se tienen que realizar a pé, ¿no? Tienen que facerse andando. Sí, pero ten que ser así, Óscar, porque hai moita zona que é en dirección prohibida, que corremos en dirección prohibida, e se deixas a 60 coches moverse por aí en dirección prohibida, facer cada un o recorrido ao seu tempo, eu penso que é peligroso. É 1 kilómetro que logo recorres andando ou en patinete, que non tardas nada. Eu penso que ten que ser así. Un tramo de 1 kilómetro no medio da ciudad é mellor recoñecelo andando, coller as 4 notacións básicas de virar aquí, virar alá. Para min, que non sei, haberá quen o mellor sala a atacar e a ganar un par de segundos ou o que seña, pero bueno, para min o bonito é eso, que vai estar cheo de xente, que o que non vai ir a Oza ou a Laracha ou a meterse toda a tarde ou toda a mañán nun tramo ou no monte, poda ir ver coches de carreras igual. Pois, aparte desta xente que sí que iba a ir aos tramos ou que non me fora a ir, hai moita xente que non lle gustan os rallies, que pode pasar por aí, estar un rato, ver dos coches ou ir aos menires e ver a xente, se non quere ver as carreiras, ver os coches parados, ver aos pilotos. Bueno, estou encantado con esta idea de Álvaro deste ano, Pois xa quedamos entón pendentes. Mañá venres, pola mañá, a partir das 10:30 a 11, máis ou menos, que comeza ese tramo de probas, ese shakedown, e xa pola tarde ás 8 co tramo urbano ali en A Coruña. Pois, Iván, vémonos ao longo da fin de semana, falamos de novo, que teñas moita sorte. Óscar, moitísimas gracias, amigo. Un saúdo, ata logo. Un abrazo, buenas tardes. Igualmente. Bueno.